outra cuestión, non? Do tema da fotografía. Conocedes, supoño, a Roland Barthes, que ten un traballo que se chama Cámara Clara, que é a súa reflexión sobre a fotografía. El di que hai el distingue entre o que chama o estudium e o punto, non? O estudium son as fotos que facemos ou que nas que vemos simplemente unha foto, unha composición que todo o mundo entendemos universalmente, non? Justanos esta foto por este motivo, unha foto bonita, unha foto que está como disposto como un decorado, non? Teatral, casi. É a foto que nos, bueno, que nos chama a atención, polo ben composta que está. Pero tamén distingue das fotos que non teñen estudio, é dicir, non están estudiadas, non están premeditadas, senón teñen o punto, non? Que chama el, que é a punzada, non? A golpe, non? E ese punto, Roland Barthes di que encontramos nas fotos que non están premeditadas, as fotos que son espontáneas, non? Sempre dicimos, cando estamos así como a mí, que temos moi mal nas fotos, non? Pois sempre se di, non poses, ti fai como que traballas ou como estás lendo un libro ou tal, e eu fago esa foto igual. E sabes mellor, xa verás, non? E é certo, non? E a veces na foto encontramos o que di Roland Barthes no punto, é moi interesante porque ele di que hai algo na foto que non estaba previsto, que o fotógrafo ni siquiera deu cando fixo a foto, e xa salta, non? Che dá unha bofetada, non? Ese é o punto. Non sei se nas fotos ao mellor o conseguiremos ver, porque, como di Manuel, perden a aura, ás veces, estas imaxes, pero sí que ao mellor o poema, aquí ele moi habilmente non nos di se nos transmite esa aura ou non perdida, se o poema nos dá ese punto, non? E a mí, a veces, Manuel, cando escribe, que é o máis conoso dele, non? Sinceramente, pois sí que me transmite esa punzada, non? Que é o que buscamos na poesía. Por poñermos un exemplo, no tema poético, temos falado moitas veces, Manuel é como os diría, unha persoa obsesionada por ritmo, na poesía. Nunca lle conocimos un poema con rima a Manuel, ainda que últimamente fai algún soco rítmico, así máis tal, pero, poniendo exemplo da fotografía, que dicía Roland Barthes, o estudio no punto, poderíamos falar un poema, non, rimado, con métrica, sería un poema composto, ou un poema máis espontáneo, máis aparentemente menos traballado, non é, non? Que sería o verso libre, non? Manuel, nese verso libre, creo que é un mestre, non? Do tipo do ritmo, non? Que é algo posesionado máis desde moi novo. Recordo que os seus primeiros poemas eran puro ritmo, non? Que tamén iso, evidentemente, desa a súa influencia musical, non? Que é un tipo que é un melómano, traslada moi habilmente tamén a poesía por ritmo. Xa para ir acabando, só vos quería acabar, só vos quería lembrar un poema, o verso dito de memoria, que é un breve poema deste libro, que é Baleiro de contigo as palabras para que non as entendas, non? Que é un poema deste libro de Manuel, de infantil. Eu, facendo unha paráfrase disto, pois diría que Manuel baleira de aula estas imaxes para que vos entendades o que tedes dentro.